Gracias, Javier, por vir e por atenderme. Vou empezar por a pregunta que lle fago a todos, que é un pouco a pregunta de reflexión que eu me fixen para realizar este proxecto. Que lle falta ao fútbol sala para chegar a ser un deporte un pouco máis recoñecido a nivel de público xeralista? A que me refiro con isto? Creo que ten todos os elementos ou todos os alicientes necesarios para ser un deporte que triunfe exitosamente, refiérame. Grandes situacións, moitos goles, moitas situacións de un para un xogo un pouco espectacular. Cales son as claves ou os problemas que ten o fútbol sala para non chegar a ese gran nivel? Bueno, pois mira, eu considero que o fútbol sala si estaba nun nivel moi alto, na famosa Copa da Wizzing, cando se encheu o Wizzing Center por 4 días consecutivos, e agora mesmo o fútbol sala ten que volver a nacer, non? Volver a crecer. Coñecido por todo o mundo esa famosa guerra, non? Entre Federación, Liga Nacional de Fútbol Sala, que non beneficiou en absoluto para o deporte, levouno a tocar chan e non favoreceu para nada o deporte. Entón, eu considero que ese é un dos males do noso deporte, e agora penso que estamos na posición de volver a crecer, non? Pois dende a chegada de Rafael Louzán á Federación, pois o fútbol sala ten paz. O fútbol sala últimamente, nos últimos meses, consegueuse que non confluan dúas marcas, como era a Liga Nacional de Fútbol Sala e a Federación. Agora mesmo só está a Federación, e a partir do próximo ano si habrá unha marca nova que englobe todo o que é o fútbol sala, e a partir de aí pois volver a crecer e o gallá cheguemos a eses momentos onde estábamos aí atrás, non? Eu considero que parte fundamental de iso é eso, non? Porque o fútbol sala é un deporte espectacular, un deporte atractivo, un deporte rápido, un deporte de salón, que xa os propios deportes de sala son atractivos de cara ao público. É un deporte moi veloz, un deporte moi intenso, un deporte que en segundos poden pasar cousas. Vimos nós de xogar agora na Malata con un partido nun último minuto de infarto onde Ferrol pódese levar a victoria, onde nós despois a escasos segundos do final tamén nos podemos levar a victoria, onde eles erran un doble penalti tamén a falta de pouquiño tempo para o final, non? Ao fin e ao cabo, o deporte ten todas esas condicións para ser algo super atractivo, e agora temos que recuperar todo ese tempo perdido destos últimos anos. Non será doado, pero bueno, volver a recuperar ese deporte. Eu penso que é un deporte que ten moitísimo potencial. Porque entendo que de quen é este problema? Quen é o causante deste problema, desta falta de visibilidade, de pouco apoio mediático, pouco apoio institucional? Quen ten a culpa deste problema? Bueno, a ver, a culpa non se pode marcar en algo en concreto, non? Eu penso que cando hai conflictos non beneficia a nadie, e o máis perxudicado é o deporte, non? Cando hai conflictos internos entre as entidades organizadoras, poñámolo así, non? O perxudicado é o deporte. Bueno, foron tempos de inestabilidade, foron tempos de que non íbamos á deriva, pero con falta o mellor dese liderazgo, de non saber que rumbo iba a tomar o deporte e demais, pois que, bueno, sin un plan concreto, estratégico de por onde seguir, nin guiar os clubs, este é o noso camiño, sin ir todas a unha, non? Eu penso que eso é un dos principais motivos. Falábamos con outros xornalistas ou outras persoas entrevistadas que igual o fútbol sala se topaba nun momento un pouco de reconstrucción, non? De renacer. Como afronta unha institución como Noia esta nova vida ou este novo proxecto do fútbol sala? Bueno, pois a min personalmente tócame vivilo de primeira persoa, non? Porque ao fin e ao cabo son eu o que é representante do clube nas reunións federativas, e ademais o noso clube é membro do comité executivo, non? Que é un comité que representa os
os clubes o noso clube está dentro dos 5 clubes que representan o resto de clubes, para ser concreto. Pois eu penso que é algo que o afrontamos, bueno, primeiro con moita ilusión, segundo era algo necesario, terceiro, dende a chegada de Mario Hernando, el dixo que iba a chegar aquí para facer cousas, para revolucionar isto. Xa tuvemos varias reunións, evidentemente nun período corto de tempo se presentou un novo proxecto fai uns meses, presentaron os clubes un novo proxecto e unha folla de ruta para volver a confiar e a creer neste deporte, porque nós, os dirixentes, vemos que cada semana ten ese potencial e ten ese punto de espectáculo que é moi forte para poder enganchar o consumidor final, e temos que crecer e ir todos no mismo sentido, non poñernos trabas, e a partir de aí despois tamén facer unha reflexión, porque nós, os clubes, tamén que temos que poñer ese traballo, non pode haber que, bueno, a min non me pasa, pero por exemplo é complicado, non é doado, pero temos que facer todos os esforzos por encher pabillóns, temos que facer todos os esforzos que si un partido televisado temos que, bueno, facer determinadas accións para que eso sexa unha festa do fútbol sala. O partido televisado, por exemplo, ten que ser unha festa porque é o noso referente de cara ao resto, pero bueno, pouquiño a pouco intentaremos que isto todo se vaya reconstruindo. Falabas un pouco do novo proxecto que está poñendo en marcha a Federación Española de Fútbol. Podesme comentar un pouco que se comentou nesas charlas ou cales foron as propostas que se están poñendo encima da mesa? Sí, claro, evidentemente, sin ningún problema. Hai dous focos principais, o principal e quizá o máis importante sexa que desaparecen as dúas marcas, vale? Ahora non vai ser primeira Federación de Fútbol Sala, bueno, cando este aprobado polos órganos competentes, e desaparece tamén o que era a antiga Liga Nacional de Fútbol Sala, todo vai confluir nunha soa marca, vale? Que vai a ser Liga Prime Futsal, cunha nova imaxe de competición moi atractivo, eu penso que moi atractivo, e donde o fútbol sala se vexa identificado nunha soa marca, porque ao fin e ao cabo ti reflexabas o fútbol sala de cara ao exterior e non sabían si a federación, si a liga e demais, bueno, todo eso ahora vaise globalizar nunha soa marca, vaise focalizar nunha soa marca e a partir de aí crecer, E despois, por outro lado, están os sistemas no cambio de competición, que non están aprobados, son borradores todos, pero bueno, todo o que está saindo por aí, por redes sociales, todo eso é certo, que si vai haber unha primeira parte da competición que é a primeira volta con nome que sexa, con nome que sexa. Houve un pouco de polémica, con este argentinización, apertura, clausura e demais, bueno, pode, eso todo está aí en riba da mesa, pero penso que poden ser cambios tamén, son cambios pensados para mellorar a atractividade do deporte, para que este deporte sexa atractivo de cara ao espectador, Ao fin e ao cabo, todo o que sexa cambiar é importante, todo o que sexa de que os medios de comunicación hablen de fútbol sala é importante, e considero que vai haber a xente que lle vai a gustar, vai haber a xente que non lle guste, a min gústame, hai certas cousas que non me gustan, pero bueno, ao fin e ao cabo, isto ten que ser unha decisión entre todos, é un consenso para levar a cabo, para modificar ese sistema de competicións e que sexa atractivo para o espectador final, que teña esa visibilidade, para que tamén cheguen esos patrocinadores, que cheguen eses retornos de ingresos por dereitos televisivos, porque ao fin e ao cabo é do que vivimos, Sí, eu penso que, sobre todo, o punto onde máis se está focalizando esa crítica, ou esa problemática, é o punto da visibilidade, Creo que igual a nivel de institucións, sobre todo no manexo de redes sociales ou nas plataformas onde se está emitindo o deporte, que, por certo, creo que hoxe saltou a noticia de que a Liga Plus vai desaparecer e, por lo tanto, creo que vai ter que haber unha reorganización a nivel de dereitos televisivos.
crees que o problema principal está na visibilidade que se lle dá ao deporte? Eu fai meses, incluso anos, que non vexo un highlights da xornada, unha xogada espectacular que se sube ás redes sociais. Creo que incluso os clubes son os que están facendo esta labor máis que a Liga. Sí, a ver, eu considero que, bueno, a nivel redes sociais creo que a Federación si ven traballando ben dende fai un tempo, pero necesitamos máis porque a visibilidade é importantísima, a visibilidade para todos os clubes é importantísima, é un pilar fundamental, non? Pero ademais da visibilidade penso que hai que traballar tamén outras moitas cousas, elevar este deporte, encauzalo outra vez hacia... Pódese decir a onde estábamos antes? Sí, pois eu considero que a onde estábamos antes. Volver ao de antes? Sí e non. Volver ao de antes cunha estructura organizativa como se tiña antes, por exemplo, con un plan estratégico como se tiña antes, con as ideas claras como se tiña antes, pero adaptadas a hoxe en día. A visibilidade hoxe en día é totalmente diferente a antaño. Bueno, antaño estou falando de fai 7 anos, sí. Pero é a realidade. En tema visibilidade, os consumidores de hoxe en día, o poder que ten as redes sociais, eso non existía fai 6 ou 7 anos. E hoxe en día as redes sociais son motor deste país, sí, en canto a visibilidade. Nin a televisión, nin nada. As redes sociais, eu considero que hoxe en día, ti que estudias disto, creo que vas a dar a razón, non? É que creo que pensa, ao mellor discrepamos, non? Pero consideramos que as redes sociais agora mismo e os canales que van por internet é algo que ten un potencial brutal, é algo que non se pode parar. Penso sobre todo que igual o problema un pouco de non achegarse ás redes sociais é que non estás chegando aos públicos máis novos. É dicir, eu desde o meu, falando na miña persoa, fai 10 anos eu era un apasionado do fútbol sala e iba a Santiago e vía o Santiago Futsal ou Autos Lubelle no pasado, e penso que agora a maneira de atraer ese público é a través das redes sociais, e penso que non se está facendo o mellor que se podría facer. Totalmente, estou totalmente de acordo. A través diso, despois tamén hai unha parte fundamental que é do traballo dos clubes tamén, non? Hai un modelo que é referente, e creo que debe ser referente, non? Non é porque sexa un clube amigo, é un clube no que eu, a nosa entidade teña moi boas relacións con eles, pero a evolución do Palma Futsal, de xogar en Manacor a ter Son Mos cheo cada partido, eso non pasa por casualidade. Aí hai un plan estratégico de visibilidade, e non só de visibilidade, de traballo, de base, colexios, promoción do deporte e demais, que eso tamén é parte dos clubes, non é só parte de que a Federación, por exemplo, neste caso, non pon os medios adecuados ou non se toca na tecla, non? Penso que todos temos que poñer parte diso, non? Falabas un pouco agora do papel dos clubes neste ámbito da visibilidade. Moitos periodistas cos que falei anteriormente me destacaban, sobre todo, a estrategia que está seguindo o Noia. Que me podes contar disso? Cal é o plan estratégico que está seguindo o Noia, non só en redes, sino a nivel de captación de patrocinios, captación de medios, captación de novos aficionados? Sí, a ver, vamos a ver, nós aquí temos estruturado en varias áreas, non? A área de comunicación, penso que nós estamos facendo un moi bo traballo, e para nós eso ten un principal mentor, non? Que é con nome e apelidos, que é Manuel Lorenzo, non? Manuel Lorenzo é unha persona como ti, que no último ano de carreira ou nos 2 últimos, xa non recordo, eu falo con el para que se veña a botar unha man con nós, e a partir de aí empezamos a crecer, non? E agora mesmo é empleado do clube, non? Entón, o seu traballo é espectacular, é unha persoa que naceu neste clube deportivamente,
estuvo nesta base, veu crecer, veu os inicios desta base, cando eu e outras persoas creamos a escola do clube, sabe perfectamente como traballo o clube, sabe perfectamente a miña forma de pensar, eu sei perfectamente como é a súa forma de pensar, e despois tamén que é unha persoa que o seu traballo o fai con pasión, non? Para min, eso, a nivel estratégico, é fundamental, non? Que non só é vir a traballar, non? Sino que o teu traballo o fagas con pasión, con ilusión, e o fagas dunha maneira que evidentemente sí, tes unha remuneración, pero que te sintes gratificado no teu traballo e que expós algo que realmente che gusta, non? Para min ten nome propio e apelidos, que é Manuel Lorenzo, e dende aquí felicitarle por o seu traballo. El sabe perfectamente que non estamos encantadísimos con el, pero bueno, sempre que teño unha oportunidade, non, pois ao fin e ao cabo pois me gusta resaltalo, porque ese todo o traballo é del, faino el todo. Podemos consensuar todo e demais. Unha das maneiras miñas de traballar, non, a min gústame en cada área do clube dar libertad absoluta para o traballo da xente, non? Evidentemente cuns pequenos matices onde non nos podemos sair, non? E cun presuposto, e despois ao final de cada época, pois aí valorar, analizar e demais, non? E o traballo está aí para ver, non? Penso que hai clubes que traballan moi ben tamén, pero o mellor soa mal dicilo, pero eu considero que o traballo noso en redes sociais é un traballo dos mellores da primeira división. Podo te asegurar que moita xente está de acordo con eso. Pasando un pouco máis ao tema deportivo, moitos xornalistas me comentaban ou pensaban que unha das problemáticas que había actualmente eran dúas. Unha, que igual había un excesivo tacticismo, ou que igual o deporte evolucionou tanto que igual xa non había tanto atractivo para un público máis xeral, e dous, que igual os xogadores tiñan menos capacidades técnicas ou se atrevían menos a esas situacións un pouco máis espectaculares e que lle dan un pouco máis de dinamismo ao deporte, e dúas, as reglas. Estás de acordo con que igual se deberían cambiar? Que opinas destas dúas afirmacións? A ver, ben, eu non considero que os xogadores sexan peores técnicamente que antaño. Eu considero que o deporte si evolucionou moitísimo. O deporte, agora mesmo o fútbol sala de fai 7, 8, 9, 10 anos non é o mesmo que o fútbol sala de agora, non? O deporte evolucionou tanto técnicamente non, tácticamente, que agora mesmo podemos falar, entre comillas, non, de outro deporte, non? Pero xa non só tácticamente, non? Sino os xogadores están máis preparados, os adestradores están máis preparados, teñen máis formación, mídese todo tanto, que considero que o deporte agora mesmo é moitísimo máis profesional do que era antes. Ollo, non estou dicindo que os de antes non foran profesionais, vale? Pero que agora se mide tanto todo, se a preparación física, que o nutricionista, a alimentación, a área de psicoloxía, agora mesmo o deporte ten unhas ferramentas que non tiño o mellor antaño, non? E despois a evolución táctica do deporte foi tan grande que a evolución táctica do deporte o mellor non deixa brilar eses xogadores que son tan extraordinarios, non? Pero por qué? Porque hai un traballo detrás. Eu non considero que estemos peor, que vale, que si non hai eses highlights tan espectaculares e demais, pero eu considero que todo eso é consecuencia da evolución táctica que tuvo o deporte, non? A min, eu son un apasionado mellor da táctica, e enriqueceme todo isto, non? E considero tamén que o noso deporte evoluciona un pouco como o baloncesto. Isto no baloncesto xa, as estadísticas do baloncesto xa son de fai moitísimo tempo. A evolución táctica do baloncesto xa é de fai moitísimo tempo, non? E penso que un pouco está collendo ese camiño, non? Esa evolución. Falábamos un pouco tamén falábamos un pouco tamén das reglas que está implantando agora
a Federación, non sei que opinas da polémica ou das reglas das que se fala agora, un pouco mobilidade do porteiro, non? Que pode salir e que igual lle resta un pouco de dinamismo, que igual che obliga a xogar un pouco máis seguro e que non hai tantas xogadas un pa un, outros cambios como se fixeron o ano pasado co tema do saque de banda. Non sei que opinión tes acerca do cambio de reglas, de si, non... É un problema, non é un problema? A ver, eu non estou de acordo nun cambio radical de reglas, non? Si estou de acordo en certas cousas que fagan dinamizar o xogo, non? E que o xogo sexa máis rápido, porque esa velocidade, esa rapidez, eso é un activo do noso deporte, non? É o que o fai tan atractivo, non? Por exemplo, estou en total desacordo, por exemplo, o que pasou o ano pasado, que nos cambian de normas, eu recordo perfectamente, aquí había xente que non sacara a súa vida ca man, e poñíanse a sacar ca man e non sabían sacar ca man. Isto foi na mitade da pretempada, non? Non estou de acordo deso, pero se se fai a tempo certas cousas que poidan mellorar para a dinamización do xogo, certas cousas que, por exemplo, o que se fixo este ano das tarxetas acumulativas por protestas nos bancos, considero que está moi ben, porque hai que dar exemplo, hai que dar unha imaxe tamén, e, bueno, certas cousas sí están ben, pero un cambio radical de normas non estou de acordo, porque o fútbol sala é o fútbol sala é o mesmo aquí que en Brasil, que en Xapón, que en Italia, que en Francia, que en Portugal, e despois tamén hai que ter en conta que hai unha competición europea, a nosa selección compite mundiais, europeos, está a Champions, e todos, cando xoga un equipo español, cando xoga España, xa todos somos da nosa selección, pero cando compite un equipo español, Europa, todos queremos que gane ese equipo español, e se o equipo español non ten as mesmas ferramentas e no día a día non traballa cas mesmas ferramentas dos outros equipos, pois aí van salir prexudicados, evidentemente. É máis complicado totalmente. Correcto. Un pouco mezclando o tema deportivo co tema económico. Últimamente estamos vendo aquí en Noia como están salindo moitísimos xogadores da base, últimamente Koeman, que está sendo un dos xogadores máis destacados, non? Sobre todo porque comentaban moitos xornalistas, é un caso moi especial que se está dando agora. Hai moi poucos xogadores en etapa juvenil ou con 18 ou 19 anos que sexan capaces, como está facendo el, de asentarse no primeiro equipo. Cal é a clave disto? Noia está apostando realmente pola base? É un caso super especial que saliu agora ou... A ver, evidentemente que un rapaz debute en primeira división é complicado, non? É complicado. Nós no clube, dende que eu me sento xa fai anos con David Palmas, cando subimos a primeira división e presento o proxecto que quero facer e que ele o encabezara, pois buscábamos un pouco isto, non? Bueno, David non poido seguir ca base, aínda que a sigue a diario, non? Por, bueno, anticipáronse os acontecementos e xa fai 2 tempadas e media que é adestrador do primeiro equipo. Tiñamos claro que queríamos formar un proxecto a medio longo plazo de base, non? E aí tiñamos uns obxectivos claros, non? Que era que xogadores nutrían o primeiro equipo. Sabemos que era moi complicado. Penso que o mellor chega tamén antes de tempo o mellor, non? Pero bueno, ver como debutan este ano Koeman, como debuta Oliver, como debuta Brais, como debuta Nico, como debuta Teo, que son 5 xogadores que debutaron na primeira división esta tempada, non? Creo que non se me esquece ningún, máis outros que debutaron en outras competicións, pois para nós encheche de orgullo, encheche en seguir crecendo, non? Nós queremos ser ese referente de base, queremos ter rapaces do pobo de Noia, evidentemente, pero despois nos equipos de semi-rendimento, de xa de próximos ao rendemento, que son o noso filial, que está todo con rapaces sub-23 o mellor, xa digo, de moitos anos. Creo que o sub-23 xa son os veteranos, e despois o División de Honra Xuvenil, pois aí si queremos focalizarnos en captar todo o mellor de Galicia, de comarca, e non só de Galicia, de comarca, senón desa zona noroeste de España, non? Onde non hai esos equipos referentes nas máximas categorías, nin na primeira nin na segunda división,
para, bueno, sacar rapaces que nutran ese primeiro equipo, porque ao fin e ao cabo temos que esa inversión que estamos facendo nestas dúas categorías, sobre todo, que recollan os seus frutos no futuro, non? Entendo que tamén estás de acordo conmigo no feito de que isto tamén é super importante a hora de captar novos aficionados, é dicir, a xente penso que se vai sentir moitísimo máis identificado con un xogador que veña da base, que sea de Galicia, do pobo, dos arredores que outro xogador igual que ven de fora. Sí, home, a ver, o sentido de pertenencia é algo moi importante, non? O sentido de pertenencia nos clubes é algo moi importante, algo que ten un valor moi intangible, non? Ten un valor incalculable. Ollo, que hai xogadores que o mellor che veñen de fora en 2-3 anos teñen ese sentido de pertenza, non? Pero un rapaz que se criou, un rapaz que debutou con Noia na primeira división, queiras ou non, ese vínculo queda aí para toda a vida, non? Bueno, ir crecendo dende iso, dende sentir uns colores, de sentir un clube, de sentir esa paixón, non? De sentir ese hámster que fai anos xa Manu Lorenzo puxo para unha temporada e quedou xa instaurado, non? Que ese sentimento dunha vila, pois ao fin e ao cabo iso é importante, que dai telo o Gallac, rapaces como Koeman, pois Koeman esa cabeza visible na que se teñen que ver reflexados o resto de rapaces, non? Pois mira, pois Noia así aposta pola canteira, pois Noia, mira, pois o outro día pois debutaron 2 xogadores, pois Koeman pois xogou X minutos en Córdoba, xogou no derbi outro día, pois xogou contra Manzanares aquí 8-9 minutos, pois meteu un gol contra o Alcira aquí e xogou outros 8-9 minutos. Que xogar en primeira división, estamos falando de palabras maiores, non estamos falando de que un rapaz en edade juvenil, en este caso estamos personalizando en Koeman, pero que Oliver tamén xogou en Córdoba, Oliver tamén xogou outro día aquí na casa. Estamos falando de que, podo equivocarme, pero creo que non hai ningún rapaz en idade juvenil xogando na primeira división, creo que ningún. En a segunda división creo que os conto cunha man. Entón estamos falando de que os pasos se están ao mellor anticipando, pero tamén porque os rapaces o están gañando. Despois, falando xa para rematar un pouco do apartado económico, como de complicado ou canto de difícil elevar un clube de primeira división de fútbol sala, porque estamos falando, pois eso, dun deporte minoritario que igual non conta cas mesmas oportunidades que contan outros deportes, a nivel de patrocinio, apoio de institucións, a nivel mediático. Canto de complicado é, porque me imagino que será... Pois é moi complicado, é moi complicado. Nos aquí temos 3 pilares fundamentais, que son a aportación dos socios, das taquillas, despois o tema da publicidade e despois o tema institucional, non? Con respecto ao tema da publicidade, nós, a diferencia de outros equipos, eu creo que o mellor cada vez isto se está levando máis a cabo. Nós non dependemos dun único patrocinador, non? Que o mellor o que, se che falla ese patrocinador, vaise todo ao traste, non? Nós, se nos falla un patrocinador, pois non é fácil, pero buscamos outro, non? E metemos outro para o sitio. Estou hiper mega agradecido a todos os nosos patrocinadores, dende o que dá, dende o que menos dá ata o que máis dá, non? Cada un co seu esforzo, non? E despois, a nivel institucional, pois tamén temos un bo apoio, non? Considero que aí o mellor podía ser maior, pero hai que entender tamén as situacións, pero non estamos descontentos. Pois nada, era un pouco o que quería falar. Moitísimas gracias por atenderme. Nada, cando teña o proxecto finalizado xa vos lo pasarei. Nada, un placer acollervos a vos.